falan dos traballos e da vida nas ribeiras, dalgúns oficios que deixaron pegada en palabras autóctonas. Praza dos Valeiros e Rúa das Patifas en Pontecesures fan honra aos pescadores e as vendedoras de peixe, respectivamente das terras de Ullán. Os valeiros ou valeiros son os pescadores de río e de mar Ulla e Arousa que conducían dornas, mecos e bucetas e ao golpear ou balar a auga cos remos asustaban o peixe co fin de que entrasen na rede que chamaban trallo, hoxe prohibida e substituída polas nasas butrón. Balar existe co significado de axitar as augas, as patifas, sempre mulleres sempre descalzas. Ían ás vilas para trocar os peixes e marisco por ovos, mel, patacas, axudaban, en fin, no reparto entre os produtos dos pescos e dos labregos, cantaban as súas mercadorías con axil figura herdeiras do oficio familiar. As patifas eran mulleres que camiñaban por toda a comarca para vender o peixe. Isto ben errado como a tantas outras por